Acabades de ver o asasinato de Don Xosé. Un home bo, xusto e leal ca súa terra e ca súa xente. Abonda xa. Temos que rematar ca tiranía destes gabachos fachendosos e criminais. Non vos parece que xa é hora de que fagamos xustiza? Xustiza! Estos gabachos han de pagar. Por él e por todos os que foron asasinados antes que él. Como ben sabedes, os malditos franceses andan na miña procura e por iso tívenme que arrochar nos montes ca xente despartidas á espera de Cachamuiña. E teño que dicirvos que está ao chegar, que a xiña vai estar aquí e que mañán é o día da gran batalla. ¡Justicia! Sí. Eses van no pagar e moi caro. Compre estar preparados. Xuntei armas e todos os aparellos que poidades, sachos, coitelos, ponces, calquera cousa que poda servir para nos defender. Que así, mañán voltaremos aquí, voltaremos para loitar e loitaremos para vencer. ¡As armas! Sí, Francia! Nin Francia, nin o demo, aí nos quitar esta terra. Pazos vai loitar e Pazos vai vencer. As armas! ¡As armas! Viva Pazos! ¡Viva! ¡Viva! Veciñas e veciños, Cachamuiña está con nós.